Na pensión Míguez de Compostela escribiu unhas notas León Barreiros e viviu o seu final. Ordeadas as notas, falan así primeiro claro, lúcido. O dubidoso e neboento avanza despois. A pensión Míguez é escura e sórdida. Unha ducia de estudantes pasamos o día deitados en camas notablemente estreitas. Polo regular, cheira suor. Santiago está cheo de pensións desta especie. O teléfono está moi preto da porta do meu cuarto. Podo ouvir todo o que cuspen os hóspedes no micro. Poucas veces é algo de interese. Moi poucas veces os 5 ou 6 milleiros estudantes mollados, aballoados e malditos que enchen as rúas de Compostela teñen algo interesante que dicir. Pero neste intre eu estou algo nervioso. Leva un mes chovendo. Leva un mes marcando a campada catedral un tempo submarino, lento e baleiro. Todo Santiago comenta a tardanza do suicidio. Un estudante en Compostela pode optar por xogar ao chinchón, beber moito ou suicidarse. Moitos optan polas dúas primeiras solucións, pero sempre hai algún que resolve coller o camiño rompido do suicidio. Os habitantes da cidade das Negras Pedras saben que non hai ano un estudante de turno, amolecidos e debecidos os nervos, non fan elegante lazada no pescozo ou diseñe no ar gris descontrolados pés e brazos a figura do triste boneco de trapo, segundos antes de bater nas lousas xeadas da rúa. Tamén están un pouco xeadas as olladas á mañá seguinte no paseo das dúas. Está a soar o teléfono. Unha chinche dorme no teito. Unha voz opaca responde: «Sí, son eu. Que hai, Manolé? Sí, pasámolo ben, pero teño unha resaca». A voz continúa, entrecortada de risiñas, e eu comezo a cismar nas miñas cousas. É dicir, eu comezo a cismar na miña cousa, na única cousa que arestora me preocupa. O outro día, eu, que son un individuo de excepción, recibín a noticia de que tiña morto a miña nai. Por de pronto fiquei sorprendido. Erguín vivamente a cachola como un galo. Agora, dixen eu para min, vou sentir unha dor profunda. Agardei un pouco. Nada. Non sentía nada. Axeiteime e repetínme que eu amaba fondamente a miña nai. Pero nadiña. Non sentía nin res. Eu son un fulano que non sente a morte da súa única nai. Hai 3 días que eu recibín a noticia da morte da miña nai. Hai case que un mes que chove miúdo. Todo o mundo está lixeiramente inquedo. Onte mesmo entrei no Fanis, un bar de moda. Pedín viño na barra. Sentáronse ao meu carón eses 2 tipos de lentes e traxe oscuro que sempre xorden ao dobrar un anco na facultade, e que levan na face a marca imborrável do antigo seminarista. Comezaron a falar das natillas. Dixo que a súa nai as preparaba moi ben e recollín a indirecta. Eles ían de traxe oscuro case que negro, eu con grande lazo roxo con pintiñas brancas. E a eles non lles morrera a nai. Eu ben me dei conta da súa malicia. Saín do bar por non facer unha barbaridade e seguía a chover. Metínme nos soportais da rúa do Vilar. Estiven dando voltas até a hora da cea. Neste intre, a chinche do teito deixase cair sobre da miña cama e dan camiñar pola roupa. Sona outra volta o teléfono. Unha voz tremecida e aguda é a destinataria da chamada. Fala durante un bo anaco. É a voz dun probe tipo namorado da filla dun almacenista. A filla do almacenista ten unhas tías solteiras que pasan as tardes en riba dun braseiro, quentando nas pernas. Pero non quentan somente as pernas, tamén rezan o rosario e cotillean. O rapaz da voz tremecida e aguda por decreto das tías foi declarado pouca cousa para a filla do almacenista, e os coitados pasan os días a falar polo teléfono. Findou a conversa. O teléfono volta a estar encolgado. Eu esmago a chinche e lixo os dedos con sangue. Naturalmente sigo deitado na cama. Penso que eu son un ser de excepción que nen sequer sente a morte da súa nai. Eu non percibo nada, porque teño a pituitaria feita, pero debe cheirar a suor no meu cuarto.
Neste inte preciso, sinto como lentamente uns pés calzados con alpargatas doces comezan a facer renxer un após do outro os escalóns infames que unen os 2 pisos en que está dividida a pousada. Son os pés de Carmiña, a criada. Cando teña coroado as queiras sentirei os seus pasos lentos proporcionados dirixíndose ao meu cuarto. Petará, abrirá a porta e preguntarame se é que estou agardando a que todo o mundo acabe para baixar xantar. Despois, pechando a porta tras dela, a avanzar hasta a miña cama, e eu sinto xa como a súa mão bate na porta. Foise Carmiña, arrastrando as alpargatas onde quedan aqueles pés seus tan fermosos. Dixéralle eu: Carmiña, morreu a miña nai. Ela finxiuse moi apenada. A min non che me importa moito, dixera eu. Fora moi boa para min, sí, pero a min non che me importa moito. Que queres que che diga? Ela entón díxome que eu tiña mal aspecto. Vou deixar de escribir un intre para me erguer da cama e me ver no espello. Vinme no espello tal e como estou. Non podo reducir a palabras os labres abrasados que eu teño e os ollos afundidos. Un berro inconsciente escorregoume visgosamente por entre os labres e vimos labres modificados polo berro adoptando a estrutura noxenta do berro e berrei máis do espanto que a miña boca me causaba. Carmiña estaba a facer a cama no cuarto do lado e veu correndo, perdendo as alpargatas polo pasillo. Atopoume no medio do berro, fronte ao espello, chorou inmediatamente, apertoume moito e bicoume nos ollos: «Déitate, León, déitate!» Fíxome deitar e saiu botando a mocada no mandil. Tivo o mesmo xesto, o mesmo imperio para me facer deitar que en situacións parellas tiña a miña defunta nai. Odio a Carmiña. Ten as pernas roxas dos sabañóns. Dame noxo. Hoxe é domingo pola mañá. Pasei parte da noite bebendo e teño ardencia no bandullo. De cada vez que penso, é dicir, de cada vez que sinto que hai unha chinche no teito, poño por caso, ou que teño ollos e vexo, ou que hai homes segando e casas e resulta que teño 2 mãos, síntome desacougado. Eu son León Barreiros, e que? Podería ter sido unha laxe mexada do calexón de Entre Rúas. Non entendo por que estou agora aquí a escribir estes papéis que ninguén vai ler. E todo foi dendo da miña nai. Ela agora está ben morta. Comprázome en imaginarlle unha presadiña de vermes en cada ollo. Ela agora ven a gosto, desfacéndose aos poucos na súa caixa. É-me imposíbel arredar de min a idea de que eu sobro nesta fodida vila. Dame a impresión de que criei valor nos livianos, no corazón e todo por adentro. Ademais, non sei que raio teño cando en medio aparvado. Dende a morte da miña nai case que non saio do cuarto. É formidável. Leva chovendo unha chea de meses e a auga xa chega ao 3º andar. Non sei por que Carmiña sempre sai chorando do meu cuarto. A auga chega ao 3º andar e non para de chover. Viñeronme chamar uns tipos dende a rúa, vascos eles. «Vienes?» «Leches», dixen. «Vienes?» dixeron. Estaban na rúa. Eu estaba no balcón. «Ya voi», berreilles. Eles estaban abaixo e ían para o café, xogar a partida de chinchón. Deime conta de que a auga chegaba case que ata o balcón. Chovía e foron para o café. Eu berreilles dende o balcón. «Ya voi! Agardádeme no café! Ya voi!» Metínme no cuarto e escribín isto. Vou xogar ao chinchón. Como a auga chega case co 3º andar e dicir ata o meu balcón, pódome guindar tranquilamente que sei nadar ben. Vou xogar a partida ao café. Non sei como non se me ten ocorrido en denantes botarme a rúa polo balcón, chegando como chega a auga ata enriba de todo.